O vindeiro 18 de setembro, a Confederación de Empresarios de Ourense será o punto de referencia do emprendemento galego coa celebración de Ultreia Ourense, un evento que pretende dinamizar o ecosistema emprendedor das startups da nosa rexión. Esta iniciativa forma parte de Ultreia Galicia, un ciclo de eventos que van percorrer as 4 provincias galegas ao longo do mes de setembro, co obxectivo de promover a innovación e o desenvolvemento empresarial. Ourense será a primeira parada, organizado pola Confederación de Empresarios co apoio da Xunta de Galicia e a colaboración da Deputación. Ultreia Ourense reunirá emprendedores, investigadores, mentores e profesionais de diferentes sectores para fomentar a colaboración, o intercambio de ideas e o crecemento das iniciativas provinciais. Ao longo do día celebrarase o Campus Startups, un espazo onde proxectos emprendedores terán a oportunidade de presentar as súas ideas a un xurado especializado. As sesións de pitching permitirán que os emprendedores compartan as súas propostas co obxectivo de ser seleccionados para participar no evento xeral de Ultreia Galicia. Así mesmo, tamén se presentarán casos de éxito destacados como o de Redegal, Formato Verde, Piel Natura e Bodegas Valdavia. De forma simultánea, no Centro Cultural Marcos Valcárcel terá lugar os retos e solucións para un territorio intelixente en formato de mesas sectoriais nas que participarán emprendedores e empresarios de referencia. Despois do evento inaugural en Ourense, terá lugar o da Coruña o 24 de setembro, seguido do de Pontevedra, que será o 25, e o de Lugo, programado para o 26.